Ola amigos e amigas, hoxe estou aquí coa miña amiga María Lombao Pérez, escritora, técnica superior en xestión comercial e marketing. Presentounos a nosa amiga en común, Lucía Pérez, este mes de outubro para dar a coñecer este libro que escribiu María no ano 2023, Mi vida sobre ruedas. Hoxe imos falar un pouco deste libro e tamén da historia de María, que é daqui, do barrio da Milagrosa, en Lugo, estudou neste colexio Salesianos, despois estudou nas Mercedes o ciclo superior en xestión comercial e marketing. Entón, María, vou comezar preguntándoche por que escribiches este libro, Mi vida sobre ruedas. Para dar a coñecer un pouco e para favorecer a xente que tamén teña parálisis cerebral como a min, para eliminar as maiores barreiras arquitectónicas posibles, A min, ca maior positividade. a min pareceme moi interesante este libro porque María dá a coñecer a súa historia e neste tema é fundamental que a xente coñeza estas realidades, non? Sí. Eu estes anos colaborei con Alucén, con Alcer, Marisol Bravos, Fernanda, axudáronme moito a deseñar rutas accesibles en Lugo e agora María, xa que nos coñecemos, pois imos investigar tamén xuntos este tema. Contanos, María, como ves o tema da accesibilidade en Lugo? Pois moitos sitios moi ben que podes acceder perfectamente, que hai rampas, que hai sitio liso, hai zonas que se pode pasar perfectamente, pero outros tes escalóns, tes escaleiras, e o acceso está mal. Hai zonas que mellorou moito, pero outras que lle queda moito camiño que recorrer. Faremos máis conversas como esta, contando distintas realidades e situacións, pero en todo caso, recomendo vos ler este libro, Mi vida sobre ruedas, como dixemos, pódese comprar a través de Amazon, pero tamén de maneira física contactando por Facebook con María. Non sei de que máis maneiras poden contactar contigo, María, ademais de Facebook. A través de WhatsApp. A través de Que me WhatsApp. manden un mensaje privado ao Facebook que eu facilítolles o meu número e que me escriban por aí e eu fago de chegar o libro sen problema. Xenial. Pois será unha maneira moi boa de aproximarvos a accesibilidade en Lugo, a accesibilidade en xeral e tamén a María, que vale moitísimo a pena coñecela. Eu estou contentísimo desta nova amizade. Sí. Contaremos moitas aventuras a partir de agora cando xurda a oportunidade e, sobre todo, cando veña o segundo libro, verdade, María, que ven pronto? Que virá en breves. Eso. Entón, bueno, agradecemos a Lucía Pérez por poñernos en contacto, a nosa querida amiga Lucía, e a todos e a todas vos por seguirnos e por escoitarnos nesta conversa sobre Mi vida sobre ruedas. E que se animen a comprar o libro. Exactamente. Vémonos pronto. Chao. Chao.